Eu son a Eva Patiño e isto é Patiño en Twitch. Chámame iluso, eu o galego uso hasta pra falar coa Ayuso. Non creas que por facerme o guai pra iso xa teño Insta. O hashtag California ou abro conta en OnlyFans. É que non é nin medio normal todo o que eu quero a miña lingua. Din que con ela morrerei en Cangas. Pero cando saio a ligar, o galego tamén mola. Abre moito máis que unha porta, listo para triunfar no amor e na vida en xeral, polo civil ou polo penal. E falei todo este castelán para nada, agora son un puto bacala. Na vida coñen un sache e unha pala, fala galego estarás no Valhalla. Jala, si, fala o galego, non é difícil falalo mellor que Feijóo. Pode ser normativo, ser reintegrado, ai non quero meterme a túa lección. Non é Sanjenjo, non é Corujo Artejo, nin tampouco Panjón. Que non veñan os de fora a darnos unha lección, que facemos moitas cousas máis que o churrasco. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a cras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizáis antes hai que preguntar. Non é o idioma da aldea profunda, nin o das vacas, meu, non te confundas. É o idioma da xente inteligente. Non teño turismofobia, é a xente que agobia os jodechinchos pra fora. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a cras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizáis antes hai que preguntar. Moi boas, benvidos, benvidas, benvides a esta derradeira transmisión do Patiño en Twitch. Miradme a cara. No, que broma. Hoxe traemos a Ana Belén Gundín, a nosa libreira de cabeceira, que seguirá con nós en futuros programas, quen sabe, ou non, porque o mellor tampouco, di que non. E temos a nosa Eva Patiño tamén, pero decidín comezar eu só, sin dicirlles nada tampouco, agora que non me escoitan, porque así falovos tamén de que temos xa marchando a programación do segundo maratón da Lobeira Today, que será entre o día 30 de xuño e o día 1 de xullo. Faládeme por privado se queredes colaborar, se queredes participar, se tes unha marca e queres anunciarte, queres ter unha pequena conversa comigo e aportar unha caneca para sortear entre a xente que este vendo directo, o que che pete. Fálame por privado e engadimos aí. E sen máis dilación vou darlle paso á propietaria do programa. Moi boas, Eva Patiño, benvida a este teu programa. Boa noite. Faime moita graza, porque estiven vendo o primeiro programa que fixemos do Patiño en Twitch. Dios E mío. empezabas falando dunha cousa que pasara antes de comezar o directo que eu dixera, merda pa min! Foi aló polo 26 de marzo, foi o único que apuntei, é a única escaleta que temos hoxe, estas 3 líneas que hai aquí. Foi o 26 de marzo de 2021. Comezábamos co Patiño en Twitch, cun formato bastante diferente a este, cun programa que se chamaba O Galego e o que xurda. E así empezou a ser o humor e o que xurda, a bruxería e o que xurda, leo algún máis para non quedar así tan cutre, o educación e o que xurda, novo diretiño con Eva Patiño, o sea, moi creativo todo. E no programa 10, levamos con este o 35 programas, no programa 10 comezamos coas colaboracións, é dicir, comezou de feito con Paco Cela, con Autoodio e o que xurda con Paco da Corte do Director. Despois foi Neurociencia da Linguaxe,
con Jenny Dorf, e así foi subindo con Baia, con Juan dos do Rei, estivemos con Pilar Ponte, estivemos con Lorena López, estivemos con Paulo, con 21 días co galego que xurda, con me salir, porque o teño aquí apuntado, a ver, un paime matar, con Vane do Cole de Atios, con Lupe Branco, perdona Ana por facerte esperar, con Pablo Díaz, que nos veu a falar de música infantil, falando coa profe de latín sobre as orixes da lingua, con Erea Blanco, Balbís, con Moisés Pombo, neofalantes e etiquetas, con quen máis? Con Noemí García, que falamos das letras galegas con Noemí García e con Antía Yáñez, o anterior Día das Letras Galegas. Falamos entre nós, tamén bastante, calidade lingüística versus prosodia. Falamos con Chus, activista da lingua e experto no galego de Asturias, e a última tempada, que é na que estamos agora, que cambia un pouquiño a miniatura, comezamos falando con Xorxe Méndez, falamos de editoriais con Ánxelo Pineda, con Xorxe Méndez falamos, alén do portugués, galaico, falamos con Manolo Maseda, falamos con Anxo Sobriños, da Cotenol, falamos coa xente de Bau do Boi, de Galego en Oxford, estivemos con Recuncho Médico, con Fátima Barros, estivemos tamén con Signando en Galego, en lingua de signos, estivemos tamén falando da policía da lingua, que nos amolaba bastante, verdade, Eva? Tamén. Falamos coa xente do IES Fonten de Albei, que nos deu moita esperanza de que o galego perviva, sobre todo ese galego como as recollas que faz tipos, eles tamén facían algo así. Falamos co proxecto Galician for Beginners e estamos aquí falando. Ana Belén Gundín, benvida a este teu anaquiño do programa. Porque Ana Belén, cando lle falei hoxe, hoxe vas a entrar no directo e tal, díxome, ostras, era hoxe. E de que libro vou falar? Pois decidimos, xa decidín eu unilateralmente aquí, de que nos pode falar, xa que ten unha librería e xa que fai presentacións de libros, pois pódenos falar de todos os libros que leva presentado no que vai de ano, que non son poucos, non? Así un Non pouco. foron tantos tampoucos, Tivemos aí pero un un pouco por parón riba. polo xusto antes do Nadal, que tivemos que cancelar unha presentación porque coincidía coa final do Mundial, creo que era. Entonces iba a poder con nós. E despois estuvemos hasta marzo sin retomar as presentacións. Bueno, sí, fixemos unhas pouquiñas. E bueno, creo que poden ser recomendacións tamén para ler no verán para quen tiña tempo de descanso e Claro, digo, sen ler. ser libros que teñen máis de 2 anos, porque son libros novos, Ana tamén adoita presentar libros novos na librería. Bueno, hai un que ten máis de 2 anos, eu creo que xa vos falará dele. Adoita presentar. Pero díxome, pero non teñen máis de 2 anos. E díxome, bueno, home, pero facemos unha paréntese, unha excepción neste momento e dámoslle voz á librería Brétema, que estivo con nós prácticamente toda esta tempada, non, Eva? Sí. Que sí. Comezou... Ata saleu no Cajut que fixo Madia Levo para a emisión do Día das Letras Galegas de Twitch en galego. Oye, que hai que dar as grazas a Madia Levo, que se empatou en librerías, meteu a librería Brétema. E aí quedou. Eso mola. Eso mola. Entón, como empezamos o ano? De presentacións, digo. Eu máis que o ano enfocaba xa rematando o anterior. Sí. E tive a presentación do libro de Castelao, Plástica e Pensamento, de Suso Piñeiro, que me parece un libro bastante interesante para coñecer un pouco máis a figura de Castelao. De feito, eu vin ali obras que, porque nos puxo unhas diapositivas, que eu descoñecía completamente de Castelao, non me enganxaba dentro do seu formato de ilustracións. E sí que nos deu a coñecer unha parte descoñecida de Castelao. Despois tivemos o que son presentacións en galego, porque despois tamén as hai tamén en castelán, tamén peco aí un pouco. Pero bueno, en galego, vámonos centrar nas de en galego, que as de castelán xa terán o seu sitio no Zigzag Diario ou algo desto. Tivemos a Pepe Cuña falando
do libro que escribeu sobre o Boadi Galego, pola beira da canción, que dese creo que xa vos falara en algunha ocasión, creo, ou Non tuve sei, pensado eu na cuestión. coñezo, eu dese coñezo o técnico de son. O técnico de Sí, son sí, coñezo eu. me sona a min algo, creo que vin aquí por algunha vez Sí. pola Lobeira tamén, sí. Non iba con esta camisa, pero sí. Iso que ter vos amigos e vos veciños, que botan a mão cando fai falta. Mm. E nada, el nos descubriu tamén un pouco máis de quen é Guadi Galego e da súa traxectoria musical e das súas raíces. Eu é paisana miña de Cedeira, tiñalle Claro, moito cariño. eso no libro, pero é que na presentación desvelou Bueno, a tamén parte do presentación seu estuvo moi ben. proxecto, que é a hostia, o sea, o que leva Sí, feito Pepe Cuña co Ábrete de orellas pola música en galego, cuidado. É dicir, de non é feito eu ningunha creo que é broma. o mellor crítico musical que hai en Galicia. Non o digo porque o coñeza, senón digo porque realmente o creo, eu creo que é o que mellor mira pola lingua. E bueno, que Ujú. despois que non se escapa un concerto, non se escapa eh, un disco que saia, está a todo, non sei como dá feito, porque iso Ujú. fai como aquí, como a Fran, por hobby, e despois ten o seu traballo. E xa digo, eu creo que calquer cousa que hai no mundo da música en galego, el ten coñecemento donde o minuto cero. Bueno, despois fixo un proxecto co Concello de Pontevedra sobre a música, sobre os distintos tipos de música e os distintos grupos ou cantantes que hai de cada estilo en Galicia. A verdad está moi ben. Tanto Ujú. iso está no Concello, o sea, o fixo o Concello de Pontevedra, pero rula por aí por outros concellos e colexios, é verdade, é moi interesante, porque algunhas veces descoñecemos o propio, nos chama a atención o chunta que escoitamos en Europa FM, porque fai en castelán, pero que aquí o facemos en galego, ou fai en galego, e tan ben ou mellor que os que fai en castelán. Entón, creo que temos que coidar o noso. Bueno, despois tamén tivemos a Manolo González, os días encantados de agosto, que nos Esa sóname tamén. descubriu. Esa Tamén aí sóname. tuve un colaborador, Aí un colaborador, sí. fichoume Manolo, Si dixo, foi Manolo que meteume lle aí. pagou, non eu. Sí, meteume Manolo, dixo, que che parece? Digo, bueno, home, que me vai parecer? Eu Que vai farandulero como parecer. son. Sí. E sí que nos descubreu o mundo do primeiro cineasta galego, do De primeiro José home Gil, José de Gil. Rubiós. Estou acabando o libro xa, Estou a rematar o Xa, libro, estou no último capítulo xa, vos vou decir que contaba lelo en 3 días, isto... pero non é delgadiño, Veu moi confiado por el, pero Sí, no, bueno, adiantei 10 folliñas ou 11, pouco máis. Pero ollo co libro, ollo coa historia do tipo que, vai a varapalos que levou ese home, si, tuvo unha vida dura. que ben narrado está por Manolo, porque parece que cho está contando, é dicir, é que estás lendo, despois de ver a presentación, estás lendo no libro e estás escoitando a Manolo. Unha mágoa, tal, non sei que lle pasara a isto, está cho contando como se estuvera cunha birra ali na má contándocho, sabes? Tal A min cual, é iso me dicir, pasa tamén co seguinte escritor, bueno, co seguinte libro que vamos falar, que me parece, estou lendo o libro e me parece que o estou escoitando falar. que é o de Alfonso. No, Ah, vale. Alfonso xa, ese xa. Alfonso é Alfonso. Alfonso Tellado é a leche. Cal é o O seguinte? outro é o de Francisco Rodríguez, unha etapa estelar de Galicia. Bueno, non dixemos o Eh, título de Manolo, que nos liamos a falar sí, nos días encantados de agosto. Nos días encantados de agosto, unha biografía de José Gil, que foi o primeiro cineasta galego. Sen Que lugar a tamén é para ter dúbida. en É conta. dicir, foi o primeiro cineasta. Non foi o primeiro tipo que fixo un filme, non. Foi No. o primeiro cineasta, productor, o primeiro productor de Galicia. Porque tivo unha produtora. Como era? Galicia Non me acordo. Cinegráfica, creo que era. E bueno, A quen produtora. recopilou e quen atopou as películas que hai Sí, foi Manolo. Foi Manolo Manolo González, porque dende os estaba 80, dende os anos 80 que está recabando información, porque el comezou facendo un estudo dos, como se chama?
dos cinemas de Galicia, vale? Ele estaba facendo un catálogo de todos os cinemas que houbera en Galicia e atopou o cinema de o Royalty no, atopou o cinema de José Gil en Rubiós e de aí partiu toda a historia. Pero moi chulo o libro, Sí, no, é un mola moito, traballo en moi serio. currado, sí. Seguimos, seguinte, ahora sí. Pois iso, Francisco Rodríguez, que eu lle teño tamén moito cariño, e para min iso é estar lendo o libro, estar escoitando as súas Que libro, historias, que libro? escoitándoche o de Unha etapa estelar de Galicia, Unha etapa estelar de Galicia. de Vale. Galicia. Se tedes tempo, ledio, Non, se Fran pensaba ler o de Manolo en 3 días, este calculadelle 7, porque é potente. É potente. Pero sí que, sí, pesa, sí que iso darnos a coñecer esa Galicia medieval que nos ocultaron, que nos fixeron creer que os galegos non existíamos casi para nada, e Si, sí que que chamaron, que Galicia, deron en mal chamarlle os séculos escuros, sí, pero non foron tan pero eu creo que escuros. non lles interesaba ver a claridade que tiñamos aquí. E sí que había persoeiros en Galicia que eran moi influentes no resto da península e que non interesaba dalo saber ou non interesa que se sepan Sí. eses nomes porque é máis lles parece que é máis importante falar, non sei, de Sí, outros de por aí. outros de fora. Sí, deses estranxeiros. Pero sí que me parece un libro interesante para saber de nós, porque eu creo que temos que saber de quenes foron os que estuveron antes nós para saber o que facemos nós aquí e quenes somos. Entón, sí que me parece un Mira que libro nos di moi... Lu, dinos Lu, ese libro é como unha enciclopedia. Sí, eu 7 creo que é días, dos libros que levaríame teñen a min 7 días. sí, que teñen que estar en todas as bibliotecas de colexios e universidades. Eu creo que, bueno, son 2 tomos. Ese que presentamos foi o segundo, xa presentáramos hai un ano o primeiro, e sí que creo que é un libro de consulta que debe de estar á man de todas as persoas, porque é un libro potente. E Mais, sei que está escribindo outro máis, pero non sei se é unha seguinte continuación libro. destes. Os seguintes, aí xa pecamos, porque os seguintes son en castelán, Pois son de saltaos, autores galegos. saltaos. Non, saltos non, que son os que me quedan que os deixei para o último. É dun rapaz de Pois Vilalba e unha rapaza de Cedeira, pero son en castelán. Pois xa está. Un rapaz de Vilalba e unha rapaza de É Cedeira, unha cando rapaza escriban de en Cedeira. galego, falamos deles. Ou cando traduzan o galego, ollo. Sí, bueno, o do Moitísima... rapaz non sei se o vai traducir ou non, pero a primeira semana que saleu o libro á venta foi número de ventas en Latinoamérica. Entón Claro, non sei porque se iso escribiu en pode castelán. animar a traducilo ao galego ou xa coas ventas, porque aquí tamén tivo moitas ventas, pois Non o sei. se xa se conforma con iso. Non o E sei. a outra Pero bueno. rapaza, é unha rapaza galego falante, non sei xusto o motivo de editalo en castelán, Sairía ya pero así. si sei un motivo, o sea, un que pode ser un detalliño pequeniño. Esta é unha rapaza feminista, e o que buscaba era unha editorial con enfoque de muller. Entonces editou coa editorial que atopou en España que tiña enfoque de muller, que se chama M de Mujer. Entón non sei se por iso foi en castelán ou se xa iba a ser de todos modos. Ao mellor sí, non sei. Pero bueno, E supoño agora que o teño, escribiría en castelán. por se queredes vir, Que tes pero previsto? non sei onde o puxen, esperade. Esperad un momentito. Bueno. Eva, de que imos falar hoxe? Quería vir un bicho saudar tamén. Que como era o derradeiro, veo aquí. Se o Hola, chegas... bicho. Di aquí Madia Levo que se o chega a escribir en latín, arrasaba en Latinoamérica. Claro, sí. Xa, o outro escribir en latín, por eso arrasou en Latinoamérica. Pois despois, Dime. o vindeiro sábado non, o seguinte, non sei por onde se ve así, vamos a presentar O este. mundo de cores de Roque Elía. Sí, que é dunha rapaza que é pedagoga, Paula Suárez, este sí está escrito en galego, en esta tempada vai ser o primeiro libro de infantil que presente. Presentei hai un ano, vai facer 2 anos,
presentei o de Baia Fernández, Lía, e non presentei máis para Cativada. E contactou comigo outro día Paula e dixen que sea o momento, porque sí que necesitaba libro para nenos e nenas para facer presentacións. Despois teño pendente outra, pero en castelán tamén a outra de nenos e nenas. Que escriban en galego. Si queren sair na Lobeira Today a falar en Pero galego que non saben isto aínda, Cando lo contan de cambiar. Alá eles. Moitísimas grazas a nosa booktuber privada, particular. Nada, graciñas a vos por darme este espacio, esta oportunidade. Podes quedar, porque agora vamos falar aquí a Eva Maseu de cousas. Vamos a falar de cousas e punto. Porque este é o último programa. E xa está. Vadelo rachar. Entón, se non vos parece mal, en vez de vervos desde aquí, desde a librería, vas para a casa. me vou para un sitio un pouco máis cómodo e vos vexo desde ali. Os parece? Pois quítote do directo. Moitísimas grazas polo teu aportación. Graciñas a vos e todos. Seguimos falando. Chao. Chao. Bueno, Eva, non falamos pouco, Non falamos pouco, levamos 35 programas, Que se di así, axiña. 35 programas, tío. A ver, onde me repetín? Porque aquí a lista de reproducción márcame que teño 36 vídeos. Debíme de repetir en algún. Pois se non o explico. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23... 24, 25... Teño 2 25, vale, temos 36. Este é o 36. Teño que corrixir números. Pero non falamos pouco, e falamos con xente granada, do tema do galego, Sí. Sí. O último foi co Dani de Galician for Beginners, que está ensinando galego en italiano e en inglés. Ollo aí, Pouca broma, con iso. Conquistamos o mundo. Estivemos en Oxford. Estivemos con Lorena López, estivemos en Gales, non? Non foi? Sí, en Tamén. Gales. Mira, en Oporto, con Paulo. Con Paulo, que ainda estaba aló, é verdade? En Oporto non, en Porto. En Porto. Oporto. Ou no Porto. No Porto. No Porto, eso. Bueno, como viche esta semana? Esta quincena. Así, no tocante á lingua. Que che parece? Porque non hai que deixar de lembrar en ningún momento que estos 36 programas foron improvisación absoluta. É dicir, foron xurdindo da maneira que foron xurdindo. Isto que acabades de ver de Ana e tal, foi improvisación. Eso, o que preparou Ana, preparou no Ana. Pero nós non preparamos nada. De feito, estábamos mirando moi improvisadamente. Estábamos improvisando a mirar así. Pero sí que é certo que todos estes programas foron plenamente improvisados, quen digo o contrario, 20. Hai que dicir tamén que tivemos a honra de ser o primeiro programa en directo sobre lingua improvisado. Feito sen colabora de filólogas, salvo as intervencións de Saínza nun momento dado para axudar a Canle a chegar á final de Youtubeiras. Eso témolo claro. Claro, porque comigo non iba. Era un rexistro moi coloquial, Eva, o teu. Eso xa o decía Saínza. Sí. Sí, que era demasiado coloquial, claro. Mira, Xefi, este domingo ainda estiven con Lupe, que estivo aquí no Patiño en Twitch. Ajá. E falábamos de como falamos. E falábamos dos mozos, porque era o día da muñeira. E daquela falábamos dos mozos que bailan, estes mozos cos que nós tratamos. E dicíamos nós, son vellos en corpos de mozos. E a min viñame ao acordo, miña nai, que cando eu era pequena xa tiña esta disposición a falar, e ainda o di hoxe, xa naciu vella. E falábamos desa cousa que me dixo ela a min, moitas veces di ela, Eva, a ti nos che nota a ti notas che bergantiños.
E notas, se xa onde vas, tes esa cousa de Bergantiños. Eu, aquí no Patiño en Twitch, estive moi contenta de esa cousa miña de Bergantiños, botala así para fora. Sí, estivo guai. Aí estábamos, a miña Non Lupe. lle puxen audio para poder falar sobre el. Estaba Lupe. Lupe, eu estaba na praia de non me ha de salir Balarés. agora, na de Balarés de Ponteceso, aí na terraza do restaurante. E ti estabas aí nese recuncho que tiñas antes, que non tiñas Cos ese meus set tan guai que tes cadriños. agora. Sí. Os meus cadriños, mira que Sí. pelo, parecía os rubios un pouco. Así. Sí. Ai, que guai. Sí, Mi sí. Lupe é unha persoa, é unha amiga. Eso xa para empezar. Pero é unha persoa que é cultura viva. Sí. Eu non me trato con calquera, xefes. Eu non Todos ando por aí somos, tratando con mira calquera. unha cousa que che vou dicir para quitarnos complexos, ao final todos os que estamos poñendo contido en liña, en galego, todos os que estamos a facer cousas en lingua galega, mesmo diría, mirade, que vos vou dicir, isto non o fai ninguén. A CRTVG, o programa que ten agora mesmo, a Luz do Candil, o Recuncho Gamer, que está en directo agora mesmo tamén facendo o podcast, todos somos cultura de base, necesaria, moi necesaria para que todo isto camiñe, para que todo isto vaya collendo prestixio, para que esa lengua deturpada da que falábamos ao principio dos Patiño en Twitch, da que había que falar, porque estaba deturpada, estaba infravalorada, estaba relegada a eses insultos cando miña mai castelán falante se cabreaba e me chamaba a atención, chamábame en galego, pois para que todo iso se corrixa e empece a coller prestixio e chegue un tipo do Celta e diga, sí, facemos declaracións, pero facémolas en galego. Ou veña o xogador do Dépor e diga, vou dar a rolda de prensa en galego. Eso dalle prestixio á lingua. Nos guste máis ou nos guste menos o fútbol. Nos guste máis ou nos guste menos o boxeo. É dicir, que un tipo campeón de algo ou que un tipo que o nombran director de algo fora de Galicia decida falar en galego, dalle prestixio á lingua, prestixa á lingua. E nós tamén, a nosa amiguiña, estamos la poñendo aí, dándolle moito prestixio. Entón, estabas con Lupe, que pasou con Lupe? Non, eu digo que ela é cultura viva. E todos eses mozos vellos en corpos de mozos cos que nós tratamos son esa cultura viva. Eu teño o meu valor é ningún, xa o dixen noutros programas aquí, o meu valor é que son así. Es que xa é un valor, non? Ser así. Pero eu moitas das cousas eu recollo as destes rapaces. O que me diferencia a min deles ao mellor é que eu son paxareira, eu poñome aquí e falo para diante, claro. Mellor eu o que teño é ese descaro. Pero hai xente alucinante. Aquí na miña terra Bergantiños, que che vou contar? Aquí hai xente alucinante e Lupe é unha. Teñen todo. Teñen a música, teñen lévano. E como a ela, hai moitas máis persoas aí en Bergantiños que lle dan forte, porque mesmo as que nos saudaran no programa especial de Nadal, lembraste? Sí, as Felpete. Nos gravaron un audio, as Felpete, está o rapaz que che ensina a ti, non era pandeireta, que che dá pandeireta. Ramón do Serrador, que me deu a min pandeireta e baile agora. Ramón do Serrador é un rapaz, ten 30 anos. Eu quixen que estivera aquí no Patiño en Twitch e el non quixo. Por iso che digo, hai xente con moito valor que o que non quere é poñerse aí. Pero que están traballando pola cultura e pola lingua e todo. É dicir, é a súa vida. Aquí, o outro día na praza do Concello, no Día da Muñeira, había 3 profes do instituto das miñas fillas. Eu dicíalle a Lupe, estoupame o peito de saber
que van ao instituto e teñen esas especies de foliadas que lles fan nos recreos. Agora que acabaron o temario, estes profes van enseñarlles puntos de baile. É como, vale, o tempo vai quedar libre, e que imos facer? Puntos de baile, Fran, tío. E no recreo montanse aí unhas foliadiñas. A ver, home, isto só pode pasar en Bergantiños, Dios mío. E pasounos unha cousa... Bueno, cada vez... Dime. Digo, cada vez estáse a poñer máis de moda o das foliadas. Chámalle fenómeno tanxugueiras, chámalle o que queiras, pero cada vez están máis de moda. E xa rizan o rizo o detalle de que as están facendo en sitios moi chulos. Comentábanos onte Eloi das Freiras que el ten, porque está facendo recollidas de tipos de tellados de casas, vale? E tellados de palla, tellados de xesta, mesmo tellados de folla de millo, vale? E decía que había unhas palleiras pola zona de San Sadurniño que el dicía que cando había foliadas antigamente tiña que ser unha flipada ir a unha foliada dentro desas palleiras, sabes? Dentro desas palleiras retas, co tellado alo arriba e tal, tiña que ser unha flipada. E, de feito, eu vi imaxes do outro día da foliada que fixeron Alxibeira nun centro de interpretación rural e tal que hai que se chama Aldea Nova, en Narón, e é unha nave corrida de diante a atrás, coas vigas vistas, sabes, dentro, precioso, alumearono todo con luz tenue e a xente bailando, o chan de madeira. Eu vin unhas imaxes e cuidado, estaba moi chulo, moi chulo. Se fora unha foliada real que non foran actuacións, porque foron actuacións ali, pois xa sería, vamos, o despiporre. A foliada, a gran foliada deste país é a que se fai no Jaiás, non? Iso é moita foliada de Nuestro Señor, Na pista de esquí. Na pista de esquí. Mira que nos decía... No Jaiás fais unha moi grande. Que decíanos, eu son mozo en corpo de vello. Penso que estiven o ano pasado, na que fan o Gaiás, que fan exposicións, hai tendas, estaba o Reverete. Estiveches. Estaba o Reverete que recén lle ardera o taller e toda a pesca, que aínda fixeron a coña con un rapaz que coñece Lucía das Feiras, que fai roupa tradicional e tal, que colleu, tiña un pote ali, non é? No seu stand montou como un pote e tal, e puxolle as baquetas do Reverete como ardendo debaixo do pote, non é? En plan... Oiches, agora que falas do Reverete... O Serán, dime. É que está moi de moda o tema BIF. Ti diches que o Reverete e Sanín igual se están botando BIF no Instagram? Non o vin, é logo. Pois eu... Vexo aí que hai un pouco de... Sí, son os bifers do tradicional, porque xa temos os bifers do rap, no? Aí entre Boyanca Costova e Son da Rúa. Bueno, no, en serio, que me pareceu que sí, porque saio de Sanín, hai quen di que estas soallas, pero estas soallas non sei que, salo outro, as soallas, pon un vídeo antigo, soan así. Dijo, é unha maravilla. Teñen a súa rejeifa particular aí. Sí. Pero está ben iso. Está genial. Eu sempre digo que o BIF, mentras seña san, que non chegue o sangue ao río, non pasa nada, sabes? Xa cando hai insultos e cousas destas que non me gustou as últimas partes do BIF entre Son da Rúa e Boyanca Costova, xa non me gustou porque xa había xestos, xa había descalificacións persoais, chamarlle a xente cousas que ao mellor nin sequera sabes? Xa non me molou tanto, pero o BIF entendido entendido como a antiga regueifa, no? O BIF que che faría, por exemplo, unha Lupe Blanco, no? Basicamente. Desde non veñas con esas maneiras, sabes, tal, pero tal, tirarchas así ardendo, pero sen ferir, ese está moi ben, joder. Pois eu creo que estes teñen un BIF, pero é un BIF moi didáctico, porque cada un salca a súa pandeireta e mete un vídeo antigo e todo o rollo, está guai. Sí, para que ti vexas, soa así, non soa asá. Había que poñelas así, é unha maravilla. A veces botar un ollo por aí, esas dous...
Está ben. Digo, dicíanos o Madialevo, que estaba por aquí, que dicía que eu son mozo en corpo de vello, máis como a ti, máis como a ti hai, Madialevo. Eu estou nese punto que a partir, xa vos vou dicir unha cousiña, non quero gracietas nin risas, a partir da semana que ven vou ter gafas, pero cuidado, que xa non vexo ben de todo. Bueno, pois eu nas teño, pero faltame fan que non vexo un carallo. Estou maior. Saudábanos dos do Rei, moi boas, fixo un re, moi boas outra vez, que se me escarallou o ordenador, e decíanos Lucía, a miña Lucía, que o Serán foi a macro a macrofoliada que, vamos, tiña pouca pinta de foliada. Claro, é que parecía máis un ver, concesionario de foliadas, sabes? En plan, un concesionario destos de coches coas foliadas ali ben postiñas, bonitas, sabes, tal, pero non era ese ambiente de foliada que se pode vivir, por exemplo, nun de cine os últimos sábados de cada mes, ¿no? Porque o último sábado de cada mes, e isto hai que dicilo, porque teño parte da crew do de cine está na casa, entón, os últimos sábados de cada mes hai foliada na sala de cine en San Sadurniño. Por se queredes vir un día, o mellor chegades e non hai ninguén tocando, pero o mellor chegades e hai ali 5 gaitas, 2 tambores e un bombo. E máis pandereteiras que xente sin tocar. Entón, cuidado, Pódese liar eu moi son tarde. da foliada pequena, da foliada da parroquia, que é a esencia da foliada. O que pasa é que é certo que está ben, home, que se lle dé esa volta. Tamén vos digo unha cousa, voula dicir eu así, que nadie se entere, é para darlle tirar bifos da Coruña. Agora que non nos ve ninguén. As foliadas da Coruña non son como as de Bergantiños, No, e sacanche uns puntos moi revirados, pero non. E dínolo ela co rotacirmo. No, sí, a ver. As foliadas da Coruña non che son como as de Bergantiños. Ai, non, No, porque eles quítanche puntos moi revirados, pero faltalle... Non, a cousa non é así. Faltanos xu para reivindicar o interior, porque o interior tamén ten as súas foliadas, seguramente. Ai, e boas recollidas que se fixeron, sobre todo puntos de baile, por Ourense hai... Teñen un bailar ben bonito. A ver, para puntos de baile non hai que deixar de visitar a páxina o perfil de YouTube de Luis Prego, Un punto día con Luis Prego, que ten máis de 365 puntos diferentes. Además, en diferentes lugares. O tipo vai por aí e di punto número non sei que, e empeza a marcar o punto, explica o ben, e despois fai o punto varias veces para que o vexas como queda. Que cuidado, hai que valer para iso, Eu, como teño dous pés esquerdos, tampouco te creas ti que bailo moito con Luis Prego, pero... Eu non son moi boa, pero voulle dando xeito. Mira, diso do rotacirmo, que quero dicir que o teño moi marcado, máis eu tiña ese lixeiro rotacirmo, porque estou falando moito cunha tipa da Cañiza. Anda. E ali, claro, é daquela, unha xa o ten, pero xa o estás coitando, é certo que se che marca máis. Pero eu contenta. Da Cañiza é a familia da miña afillada. Non? Cañiza non che calquera cousa, Non che calquera cousa. Non, a Cañiza. Pois sí que se me marcou máis. Pero bueno, eso para moitos de Vigo é La Cañiza. Ai, La Cañiza. Tes La Cañiza, Pero bueno, a xente da Cañiza, pois ten ese falar de Ourense. Bueno, están aí entre o Baixo Miño e Ourense. A mí gustame moito como falan. Pero sí que se me pega. O dela. O que ainda non empecé é a mirar en vez de ver. Espero que non me pase. Oiche, déixate estar, Claro, a ver, que xa sería moita cousa. Chega a ser moita cousa. Nunca me pegou, Porque eu viví no Baixo Miño. E a min víanme fijamente. E mirábanme pasar desde a ventá. E nunca se me pegou eso. Ao final, pégaseche o que xa tes, como este rotacirmo, que o marcas máis. Pero a mí nunca se me pegou, nin nunca perdín o meu seseo que lles daba moita risa.
Mira aí que guapa estaba, Dios mío, co mandil e o Porque pano. este foi o terceiro programa que falamos do humor Sí, costumbrista e todas estas cousas. A verdade é que o humor aínda levamos tido un pouco, non? porque eu xa teño humor. Eu xa o teño. Digo, pero aínda levamos tido risas no Patiño en Twitch, Ai, sí. Porque ao principio non hai que esquecer que os primeiros 7 programas, que foi a primeira tempada, foron ti máis eu na más. É dicir, non Sí. viña ninguén convidado nin nada. Éramos dous tipos cuarentós daquela non tan cuarentós, non tan entrados na cuarentena que casi saímos xa, casi empezamos a Ai. sair. Pero éramos cuarentós e falando de cousas, non sei, en xeral, un pouco de todo. Sí. Mira que pelazo tiña, Dios mío. Que palazo. Tiña ou. Sí, pero xa Sí, estabas aí no éramos- set bon, Éramos estabas no nós set aí bon, falando. Está ali a pandeireta, que a vexo eu. Teño, a ver, non te creas que moito recollín a casa desde que empezou o Patiño en Twitch no 21. Dinos, Eu, sí. Dinos o Rubén Sequeiros a caniza. a caniza. Oe, A caniza. ídenos dicindo no chat a xente que está desconectada agora e se o estades vendo en diferido agora mesmo, comentade no vídeo de YouTube, que é onde ides poder comentar máis azoso, cal é o programa do Patiño en Twitch que máis vos molou? Que máis lembranza tedes del? Non que máis vos molou, sino do que vos acordades agora mesmo, que non fora o anterior, obviamente. É dicir, un que vos marcara especialmente. E por qué? Podedenolo contar por qué, incluso. Sabes que A me ti cal estou foi? fiando? Que? Deime moito a vella, xefi. No, a ver, Deime a eso ver. nada. Non fajas caso. Ai, que mal É tontería. estes 2 anos. Deime Por que moito irmo daquela a vella. pintabas a raya? Escoita, porque daquela pintabas a raya, Eva. Pintaba a raya, pintaba. Mala mona tamén. Home, me cajo en diola. Pintabas a raya, que levas os ollos pintados aí, non me contes batallas. Sí, porque estaba mellor máis motivada. E ao traballo, mira que a foto do Patiño en Twitch é saindo de traballar, Sí. É un selfie no vestiario do Choio. Saindo de traballar despois de estar limpando naps, E mira que estupenda estaba. Porque eu sí que me pintaba un pouco. Estaba máis motivada, xefi. Para vivir en xeral. Sí. E dilo con esta cara. Estaba máis motivada. Sí, agora noto eu que me desmotivei porque Estásme acordando un meme que vin hoxe que lle mandei ao meu cuñado, que é un tipo, dice, cando un condutor conduce un coche automático, ¿no? E entra un tipo tal, e dalle así co pé e non hai pedal de embrague, ¿no? Dá o pé no furado, ¿no? E mira a palanca e fai. E cando vai meter a marcha vai. Pero en plan tal, mandei os carallábase. Pero se estabasme acordando con esa cara e estabasme acordando tal cual o meme, en plan. No, pero mira, no 2021 pasou a pandemia, lembro, entrei a este traballo. Coita, no Eu 2021 tiñamos 2 anos menos. Pa todo. Xa, pa todo. Pa todo. Pero eu tiña ilusións. Eu tiña ilusións no 2021 e tiña moitas ilusións. Mira que nos di Anabel, Ana Belén, perdón. Dinos, pois a chutarse unha dosis de motivación xa. Xa, se for tan fácil, se venderon na farmacia. Claro, non entra polo seguro. Se entrara polo seguro, xa estaba. Todo era ir pedir a receta. No, tiña ilusións, sí, tiña ilusións. Vexo que non comentades aquí, non comenta ninguén cal é o patiño en Twitch que máis vos chamou a atención ou que máis vos gustou ou que lembrades con especial agarimo, non sei. Idelle comentando aí no chat. Eu disfrutei moito en todos aprendín. Mira, a min gustoume moito o da profe de latín. Como se chama ese proxecto que teñen? Son as clásicas.
Sos clásicas, sí. Vámoslo poñer por detrás para que vexades. E aprendemos moito. Aprendemos moitas cousas. Como a que a retranca ven do latín. E por iso temos en gallego, porque temos o idioma máis próximo ao latín. Aprendemos cousas importantes. Aprendemos mogollón de rollos nese programa, porque mesmo nos dixo que eso de que linguas mortas para a medicina síguense usando. Decíanos que para a medicina, por exemplo, que se seguían usando. Sí, ao final hai... Sí. E ti na vida diaria, todos usamos palabras en latín. Ao final. Mellor un pouco escaralladas, o nome dunha planta. Sí, ese programa molou. Molou. Sí, aprendemos molaba o meu cousas. fondo tamén, E tamén teño... O meu fondo molaba moito. Eu lembro así con fachenda o do galego de Asturias. Porque lle trouxen aí a palabra arrebaljar. Eu chusna coñecía. E eu quedei contenta. Dixo, mira, vou traer unha palabra asturiana e deixeino aí co pé cruzado. Sí, quedei toda contenta. Trouxe unha palabra que non é galega. Vedesme que miro así polo lado, digo, vedes que miro así polo lado, é porque a Eva estáme facendo traballar, porque como isto é improvisado, teño que ir sacando os programas dos que fala e poñéndos. Porque eles tampouco non din nada. Quero. Claro, teño porque quero, porque que non estades falando tampouco. E teño esa lembranza de que quedei toda contenta de traer unha palabra en asturiano. Eu molesteime e digo, galego de Asturias, vou levar unha palabra asturiana, porque eu teño familia en Asturias e sempre dende pequena houve aí moito contacto. Eu mesmo son gallega que asturiana, cada ali do norte de Portugal, que penso vivín no Baixo Miño e eu iba a foliadas portuguesas. E teño esa lembranza. E tamén porque Chus díxome unha cousa moi bonita. E díxome que eu sabía describir moi ben as palabras que implicaban unha emoción ou un estado de ánimo. Non? Que non é mesa, pois taboleiro con 4 patas tal, senón que tes que, claro, que levan implícito un estado de ánimo. E gustoume moito ese recoñecemento, non? Porque dixo, eu a académica non cheguei, pero xa tiña un potencial, oiches. Sí ou non? Aí sí que, oiche, neste programa sí que parecías os Rubius. Sí. Xo dixo, tamén. Isto en que data sería? Pois miro, xo, espera que o miro. Espera que o quito e miro. Pois isto foi, imos ver. Este programa saiu, mostrar máis, o 31 de maio de 2022. Porque eu aí estaba xa... Eu aí empecé un declive grande, que foi cando deixei o traballo. Bueno, xa o iba a deixar, tomei a decisión, e todas aquelas ilusións, non, do 21, eran como, pois aquí non foi. De feito, tiña o pelo así, e caíume moito pelo no ano pasado. Eu sufrín moito polo pelo. Pero bueno, mirad agora pelazo teño outros. Cacamoscas, sí. Cacamoscas, ponos aquí Rubén Sequeiros. Cacamoscas. Cacamoscas. Que son cacam? Non sei, pon... a ver, isto é unha traducción de Google, Cacamuscae e cacamoscas. Non sei se é iso que quería poñer, non o sei. Pero aí nos pon iso. As palabras en latín serían. Sí, do que estábamos a falar de latín. Pero seguides en poñernos, querida atendanza, queridas persoas, querida patiñada, seguides en poñernos, vou poñer o de patiñada. Non lles acorda, condanados. A patiñada. Seguides en poñernos cal é o programa que máis vos marcou. Ou se vos marcaron todos, poñede todos. Pero haberá algún en especial que lembredes con máis agarimo, non? Con máis, non sei. Algún acordo tedes que ter. Dos do rei ainda sigue aí. Por di que che gustou o teu, eu que sei, di algo. Está ben que che gustara o teu, di, a mí gustoume no que sei eu, porque estaba eu.
Pois está ben, Porque é unha opción. chamei a miña má e dixenlle, mamá, saio na tele. Eu que sei, polo que seña, sabes? Tampouco... Non nos vamos Tamén a me gustou enfadar. moito o con Manolo Maseda. A Manolo Maseda Sí, vino hai pouco en Compostela. Que di? Sí. Sí, e doume unha aperta tan grande, e dixo el, ai, por fin te vexo en persoa, porque nunca nos viramos en persoa, di, porque eu xa te vexo sempre, es como a da casa, e se non te podo ver, poño e escoitote por detrás, é como se te tuvera na casa. Vedes, Que guai. esa cousa que ti faces tú, no Patiño en Twitch, E non sabes quen te vete... está vendo moitas veces. Sí, porque el ao mellor veu, imagínate, pois ao mellor veu en diferido ou que sexa, e incluso pon para escoitar ou pono en podcast, e eso. E de repente diche, é como se ti tivera na casa, é moi bonito. No, o cariño da xente é moi bonito. E doume unha aperta moi bonita, moi sincera, porque a xente cando te aperta síntese a sinceridade. Estaba el presentando o da Regeifa, que fun recoller premio ca Escola de Carballo. Dios. Agora é o derradeiro Patiño en Twitch, pero nadie vos quite que chego feita unha regeifeira. Tamén regeifaba a miña avoa. Non recastaría eu tanto, algo farei ben. Digo eu. Claro. Miña avoa regeifaba. Eso é así. Levo Bueno, aí, non? hai unha cousa que podo ter clara xa a estas alturas. Estamos con 12 persoas que están a ver o programa. Non temos poder de convocatoria. Non temos poder de convocatoria, poder de chamada a acción. Somos incapaces de que a xente comente cando nos queremos. Por lo tanto, non somos influencers ou influintes, como nos gusta dicir aquí na Lobeira. Non o son. Eu, polo menos, non o son. Non sei se o mellor o pides ti, o mellor, sabes, comentan algo ou algo. Pois se dixen, comentade, non vos dá a gana, non comentedes, sodes libres. Eu, a xente gustame así libre, facendo o que lle dá a gana. Nos continuamos o programa. Non sei se vos fixastes, vou poñer un momento, un anaquiño do primeiro programa, vale? O primeiro programa, o galego de Peixurda. Aló polo 26 de marzo do 2021. Andábamos aí a voltas con pandémicas e cousas destas. Sí, había de haber restriccións. Que me fai moita graza, porque ao principio do programa eu digo unha barbaridade, bueno, non unha barbaridade, pero soltei un aquel que non debía de soltar, saleu en público, non sei por qué. Pero se queredes velo e de velo a YouTube. Vou vos presentar o vídeo para que veixades como comezábamos aquel ano 21, a parede estaba un pouquiño máis tosca, a parede estaba un pouquiño máis tosca, non tiñamos micro non tiñamos, non tiñamos a árbore de todo o ano que está aquí, non tiñamos nada. O neón prácticamente ocupaba toda a pantalla, mira para aí que finiño deixamos agora. Pero a camisa segue sendo a mesma, Eu tiña un pano ben bonito, Sí. Con estreliñas aí. A estantería tamén a tiña máis curiosa. Tamén che digo que desde aquela comprei moitos libros. E claro, desbórdaseme todo. Mira, dinos Ana que ela ten memoria a curto prazo, pero que lle gustou moito o programa co alumnado do Insti do Fontén Albei, do que recollía palabras da contorna. Foi un sentir de que aínda hai futuro, sí, por eso titulamos Hai esperanza. Sí. Aí tamén se xunta, eso, que é unha zona galegofalante, cunhas profes moi guais. Despois, mira, estoulle contestando Rubén, porque nos pon, a lo menos lavaría la dende aquela. No, agora chámoa, dígolle. Fago así e ponse sola. Salta dentro do armario, ven así, ven polo pasillo, salta dentro do armario e
Sí, sí, e ponse E trémase de pé, non ten que estar nunha Claro que la percha, vei. trémase de pé. Pero esta camisa ten a súa historia, por iso no programa 2 e no programa 3 tentaba sair cun fondo como hawaiano, porque esta camisa é real, veu de Hawái, dun feirón de Hawái, basicamente. É dicir, é que non Vaya. veu de calquera lado, é hawaiana. Mira, aí Pero saen mira, os comentarios de Dos do Rei, xa estaba aí con nós. sí, sí. Xente fiel, Dios mío. Decía Dos do Rei, esa camisa xeitosa, Digo cho eu. Pois sí, sigue aquí a camisa. Ahora pecha, daquela non pechaba, por eso levaba a camiseta negra por debaixo. Mira, xa estaba eu roñando aí. Non sei que Agora, decía, polo pero menos, estaba roñando. pecha. Sí. Porque eu cántome. Eu cántome. Eres vehemente. Eso, ahora dice que un é vehemente. Sí, e a mí gustame moito a vehemencia. Cando me din... A veces teñome dito, é que és moi vehemente eu... E mirar ben o que significa. Non me chegou a mirar no dicionario, Mirei o que significa en psicoloxía. O que di o Chus, mirei a implicación emocional. E precisamente dixen eu, pero por que mo din como se fora que mal que és moi vehemente, se ser vehemente é bonito, porque é falar dende a túa emoción. Sí, é bon, porque poslle carga emocional o que estás dicindo. É dicir, quéntaste co que realmente che importa. Claro, é que ademais... Eso, díxome a miña psicóloga, porque agora ter psicóloga, que moderno. Ahora teño psicóloga, como claro, é que agora está de moda ir ao psicólogo. Entón, dixen eu, non vou ser menos, un influinte sen psicóloga non é tan influinte. Mira, porque me vale, que pido que dixan aí, e solo a niña aí que me di, bueno, voulle poñer aquí. Pero díxome a miña psicóloga que a xente que tiñamos o nivel de xustiza moi alto para as cousas que nos importaban, porque para outras cousas que non nos importan tanto, a mellor pasamos, pero para o que nos importa temos un nivel de xustiza alto, tendemos a ser vehementes cando defendemos esa posición, é dicir, a encerrarnos nesa posición e defendela con uñas e dentes. ¿No? Sí son. Sí son. Eu son tamén. Díxome un psicólogo, non o meu, porque eu non teño psicólogo. Esta semana que pasou, e ben moi a conto das redes, porque eu son Patiño, moita xente chámame Patiño, máis que a Eva, por aquí, hai moito, Patiño. Falaba de que hai xente que ten como unha disonancia entre a súa vida real e a que se monta nas redes, non? E que é unha realidade moi dura cando en terapia hai que traelos aquí e dicirlle xa, pero aparte desto, a túa vida tamén é todo esta tal. Eu vou dicir que eu son, porque mira que dou en redes, levo anos usando as redes, gústanme. Eu, de verdade, son o que se ve. E ás veces diste, pois, inda ser capaz de calar, ou de, non sei, ou de mentir, ou de disfrazar. Pero son o que se ve. E a mí pásame que ás veces vou a Twitter e vou ver todo o que puxen hoxe. E dixo eu, é que eu son así. Ai, mira que risa é isto. Ai, que bonito. Ai, pensei unha cousa, estou enfadada porque vin unha tal. Quer dizer, a mí son eso. Moi a conto do programa, non? E Patiño en Twitch. Eu aquí son e fun todo o tempo Patiño. A que eu son, home, falando de lingua, dunha parte moi importante a que ademais adico, porque todo isto forma parte da miña vida. Este ano que volvín a dar clases, a señora que ven e me di, isto dixe, o outro non se di. Logo a xente, mira, eu na Lobeira, Dios mío, que estilazo. Este pode ser dos mellores, nas tumbonas da Lobeira con público presente. Foi o primeiro directo da Lobeira con público. Sí, público presente. Además, público selecto, un público selecto, non era un calquera.
Non era calquera Por suposto, por suposto. Público O mellor secreto, público aí na se podía Lobeira, ter. cos gin tonics, Cos gin Pero vos tonics aí, vistes... despois dun churrasquiño, a Lina xogando, non ves? Sí. Dios mío, é que Dixo Lina, hasta non parezo unha muller así de aldea aí, coa capamela e xogando mira, caca... Ai, mira, Lina e o seu toc co con non paraba. E Pepa por ali detrás. mira, Pepa é que eu... rejounos, Sí. Mira, é que a min levaderme nun yate destes unha cousa así exclusiva é campo que nin diola tamén, Sirvo para todo, Dios mío. Dixo Rubén Sequeiros, con vello público. Con vello público, dice. Léase con retranca. Sí. Pero, Que ben o sí, pasamos ese día, Foi o primeiro directo. Sí, home. É que destas había que facer máis, Destas había Sí, que facer había. máis. Estivo moi guai. Un pouco de vida analóxica fai ben, Sí, porque además molou, o día foi o día sen coller prácticamente o móvil, estivemos aí falando, tal, non sei que. Sí, que viñeran a profa tamén, estaba a profa. Estuvo moi guai. Eu pasei non moi ben. Estaban ali uns matrimonios máis eu. Sí. Pero bueno, Que este é un estado moi patiño. É uns matrimonios e patiño. Eu, fai anos, cando era nena, conocí unha muller que era un pouco como a min, que iban os matrimonios e estaba ela. Molaba porque tiña unha moto. Era xa unha señora dunha idade, unha señora moi feminista. O tempo que tiña, sobre todo. E tiña unha moto e ela iba. E eu ás veces acórdome dela. Dixo eu, Dios mío, é que xa empezas a ser, falta xa moto, joder. Non, eu teño que aforrar para unha moto. Deixa ir a foliada e ali 4 matrimonios e patiño. Empezo a ser eso. Ese día foi así, había uns matrimonios máis eu. Bueno, pero estivo ben, eu pasei non. Foi guai, eu non me meto nas vosas cousas de matrimonios. Eu, unha parola. Aquí temos o programa favorito dos do Rei, Mira. No que nos acompañou dos do Rei aí. Que coito Mira que estaba onde a moza, me parece, Estaba en... Sí. Moi rubio salía aí, carallo. Sí, eu penso que é a luz, Pasa allí como a min, cando dá a luz non ves clarea. Sí. Molou ese programa tamén. A min clareame que non hai moito pelo, pero bueno, clarea, sí. Políticas lingüísticas, Dios mío. Sí. É que falamos de moitas cousas, Falamos de moitas cousas, Políticas lingüísticas con Juan dos do Rei, sí. Falamos de moitísimos rollos, tío, moi chulos, ademais. Sí. A verdade é que sí. Ainda xa falar máis cousas. Se non é aquí, a ser noutro lado. Sí, home, malo será. Non, digo eu. Eu falo seguido. Virán tempos millores. Dios mío. A ver, iba a decir, peores é difícil, non? Ainda pode... Mira, ainda pode morrer hoxe. Bueno, se morro tamén xa non son peores. Xa, oiches, vas, descansas. Vaya, Dios, codemo. No, coidadiño. E que che pareceu a entrada aquí? Mira, foi aquí, que estábamos a falar coa Vane Santalla. Voucho poñer agora. Presentar a ver. pantalla. Que estábamos a falar coa Vane Santalla. Agora poño estábamos a falar coa Vane e tal, non sei que, e apuntouse de súpeto a nosa ben querida aí, vámoslo poñer dende aí. Carga ahora un pouquiño e vai. Xa sei. É que isto todo un tempo é un pouco peliagudo, Xa sei. Estamos falando con Vanessa e como era do Coleatios que participaba no 21 días co galego e toda a pesca, pois agora non quere ir, non sei por qué.
Trancou aí. A ver si dende aí, a ver, chico. Entrou aí a xefaza do 21 días. Entrou a xefa do 21 días co galego, Sí. que entrou a darlle os parabéns e a darlle moitos azos, porque ela estaba un pouco, bueno, quitar cando arranque, poño, entrou aí un pouco así. Claro, ela estaba nerviosa porque comenzaban os 21 días co galego, a ver se o facían ben, a ver se tal, mesmo ían entrar en directo na Radio Galega e toda a pesca, e entrou aí a xefa, a Pilar Ponte, a darlle azos, jolín, que estivo moi Gran guai. xefaza do proxecto que sobrevive curso tras curso. Mira, eu moi estaba bon. na praia nevada, biche, estaba na praia con neve, nunha praia con neve estaba, porque era inverno. Moito che gusta viaxar, Dios mío. Sí. Que bo. Sí. Penso que entraba agora a profa. Entraba a saudar e mesmo poñía aí un iPad cun rollo para darlle ánimos e toda a pesca. Sí, viña, sí. Sí que me lembro deste. A profa estivo Aí con está. nós varias veces. Aí a ben. Sí. Mesmo estivo no maratón o ano pasado. Este ano o mellor Sí. tamén está. Non sei como anda de traballo. Pero mira, ahora ponlle aí a pantalla. Aí ¡Ole! está. Sí. Que bo. Pero que guai, é dicir, a min molaronme, podería dicir que me molaron todos, vale? Que me molaron todos os programas. Pero paseino moi ben nos de convidados, porque eu con convidados xa hai máis de onde tirar da lingua, sabes? Hai máis a quen lle tirar da lingua, a quen lle facer brincadeiras, porque claro, ti máis eu xa nos conocemos, entonces xa sabemos por onde coxía cada un. Pero cando viña alguén facíaslle unha brincadeira e tal, moitas veces se quedaban aí flaseados e estas cousas, estaba guai. E saber de diferentes realidades lingüísticas tamén, Pois ¿no? sí. Que está moi guai iso. Cousas moi interesantes. Aprendemos aquí, falamos aquí. Sí. Estuvo ben. Agora vexo así eses recortes e ves, é que me dou conta que falta de enerxía estou. É que como non vou ter que chegar ao derradeiro, Dios mío, que non... Lembrarvos que no maratón que imos ter entre o 30 de xuño e o 1 de xullo, imos ter Kahoot, un Kahoot coas palabras da Patiño. Seguro que o facemos, porque ese voume encargar eu de facelo, de seguro que en algún momento do programa que non haxa ninguén apuntado, pois facemos un Kahoot co maneiras de dicir ou co dicho Patiño, vale? Estea Patiño ou non no maratón, que ao mellor non pode. Xa non lo dixo que ao mellor non pode. Eu igual xa non podo nada, Fran. Non podo cabida. Se xa é outro tema. Pero xa deixei palabras aí oites que... Non xa podo vos todavía, quedaron. pero preparei unhas palabras que... porque No. sí que é certo que trouxeche palabras hoxe. Trouxen, Imos xogar ás palabras. mira, unhas palabras moi chulas. Veña, pois vou preparar o contador aquí. Porque Daquela. xa estamos no tempo das palabras, máis ou menos. Entón, vamos preparar o contador. Despois Entón, ainda preparadevos lle para xogar. botámolo. O xogo das palabras de Patiño é que Patiño di unha palabra e vós no chat tedes que adiviñar que significa esa palabra. Non hai pistas, non hai tal. E tedes un par de minutos, vale? Porque o contador é de 60 segundos, deixámoslle dar 2 voltas. Na segunda volta parámolo e desvelamos, porque un minuto faisenos pouco sempre. Empeza a contestar a xente contra o final do minuto. Entón, A ver se escriben, porque están aí, tedes Dios un par de mío, ller voltas. veu sono. Apurade a coller teclados, vale? O teclado do móvil ou o teclado do ordenador que teades por aí e imos xogar o dicho Patiño, vale? Primeira palabra. Veña. Carroa. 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 Lanzamos tempo. Carroa. Que credes que pode ser? Entendo que é feminino.
unha carroa. Unha carroa. Pois eu diría Mira, unha carroa, un tipo de carro do país. Vou non dicir así. Eu vou ir ao fácil. a ver se alguén di algo. A ver Dormiron. a ver que di a nosa xente. Se vos aburrimos, pois decídenolo tamén. A ver, ou marchade tamén, que non é que teamos aí contados obligados. Vamos a poñer unha musiquiña por detrás. Ai, que bonito. Do Rubén Lino, que nos cedeu dende o primeiro día, dende aquel dende o programa segundo, dende o segundo programa, que foi despois do 26 de marzo, coido que foi dende aquela, dinos xibar unha flor, unha planta, pois cedeunos o uso desta canción, desta versión que fixo el do Tusa, falando do galego, non? Fala galego, o galego sirve para, non é que non sirva para nada, etcétera, etcétera. E desfarto. A xente fiel do Patiño en Twitch está desfarta xa de escoitar o Tusa versión de Rubén Lino, que, se non o sabedes, era cantante un dos cantantes e guitarrista dos Poetarras, vale? Ese grupo magnífico que facía versións de cancións moi retranqueiras, vale? Por dicirlo así. Fixeronlle unha oda ao Ann Jones, por exemplo, teño unha canción do Ann Jones que é brutal. Chove en Galicia, que é moi boa tamén. Bueno, pois esta de Lino é moi bonita, esta canción está moi chula. Poetarras tiñan uns temas moi currados. Moi currados. Dinos aquí Meiriño, a Meiriño dinos que o carro que levan os cabalos nas carreiras, por dicir algo. Vale, imos parar o contador, porque xa deu 2 voltas, ou 3, non sei cantas deu, e imos resolver. Eva. A carroa a carroa é a festa que se fai cando se acaba unha obra para celebrar. A foliadiña de ala, a casa quedou feita. A noite, ou agora mesmo xa empezamos, a carroa. E teño 2 sinónimos. Porque a carroa, en Oza, onde eu vou a baile, é onde eu recollín a palabra. De feito, a foliada que hai agora o día 1 de xullo, chamanlle a carroa. A asociación chamoulle a carroa porque acabou o curso, acabamos a obra deste curso, non? E facemos unha foliada. Ela soáballe a festa, pero non que fora polo fin dunha obra. Pois é esa carroa, cando... En Oza, ademais, houve unha carroa moi famosa, porque a carretera, que hoxe xa é unha carretera, que vai cara arriba, ali por detrás do centro social, de feito, o Concello puxo un material e fixaron entre os veciños. E cando chegaron ao final, onde xa fai 2 gallos, que é onde se fixo, hasta onde se fixo naquel momento, naquela casa, no Alprende, fixos unha carroa moi grande, porque claro, a obra foi grande tamén, entre todos os veciños. Pero se era a túa casa, que botabas unha roja, para ir ao mellor tabicar, pois ala, quedou a casa tabicada, veña, pois a carroa. Ou despois de Cabalarroza tamén se faría unha carroa, seguramente. Despois de traballos moi esgotadores, igual facía unha carroa. Nos que se xuntaban. Pero daquela, onde foi meu pai, en Monte Maior, porque esta é a parte, cando eu recollo unha palabra, depois miro a ver onde máis a din. Porque eu nunca sentira carroa. En Monte Maior, chamanlle o geste. O geste? O geste. Facerlle o geste á casa. Ala, ahora acabamos a casa. Poñémoslle un loureiro. Que isto falámoslo con Moisés Pombo. Ten un vídeo moi chulo onde explica a tradición de poñerlle ás obras unha pola de loureiro. Poñémoslle o loureiro e facémoslle o geste á casa. E sería a carroa. É como dicir poñerlle a guinda, non? Poñerlle a guinda ao pastel. Sí, ese momento. E despois, xa buscando nos Traviz, dei cunha terceira palabra,
que se usará, eu non a sentín, que é moi bonita, ten unha fonética moi chula, que é o albaroque. Con B ou O con V? albaroque, no Estraviz está con V, non mirei xa no RAG, seguramente xa poñerían con B. Miro eu Xa que cho teño digo. aquí, a ver. Espera que vou mirar eu. O albaroque. E o albaroque, vou volo dicir, é moi Sí, bonito dicir albaroque. Pareceme un nombre... Como sabías que iba con B, no? No da RAC. Se está nuestra vez con V, vai con B na RAC. É unha cousa intuitiva. Cando dou cunha palabra así, digo, este arráctana con B. É como, pero non sabería explicar de onde o saco. E sabes cal máis di aquí o da RAC? Di corrobra, Corrobra? ou robra. Ou robra? Robra ou corrobra, que é comida con que se celebra o remate dun traballo ou labor ou comida con que se celebra o peche dun trato, contrato, etc. Sí, de feito no Estraviz, albaroque, tamén como quinta acepción ou así, dicía a copa de caña que toman os xornaleiros antes de comezar o xornal, que xa me parece, ni xa o albaroque cedo. Albaroque é un bo nome para un bar de copas, non me digades que non, tío. O albaroque. Sí. E ben acaído, agora que sabemos o que é. Sí. Pois tamén o deixo aí. Que bonito, non? Imoslle tomar unha só albaroque. O que monte eu, xa yo digo a Lucía. Lucía, o bar que monte eu, vamos a poñer albaroque, pero con V. Albaroque. Con V, si poña con... Ostra, albaroque é moi bonito para un... En serio, para un bar de copas, un bar así foliadeiro. Sí, que bonito. Sí. A segunda palabra. Dinos Fer que chegou tarde, tres... Dixo, boas, cheguei tarde hoxe. Non pasa. Nunca Pois se chega perdeche tarde. esta palabra. Carroa, geste, albaroque. Vale, temos outra, non? Temos outra. Déxame beber, que estou sequiño. Bebe, ti, veña. Así que acabes ti, bebo eu, e digo a palabra, veña. Que hasta eu estou seca de traballar. Non, digo a palabra e despois bebo. É que se me seca a gorxa de falar. Estás listo po... É que vos pensades que só falo aquí, pero que eu falo no traballo tamén. Non son un tipo tímido, calado e retraído. Eu estou falando todo o día. Mesmo teño que gravar en sonos. A ver se tamén falo en sonos, que penso que Lucía pode dar fe, que algunha vez falo en sonos. Entón, imaginade até que punto me anda a cabeza que falo en sonos e todo. Larica todo o día, o tipo. Así vai. Veña, dalle. Belida. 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 Palabra bonita. Belida sae na canción de Os Amigos dos Músicos que entra de cabeceira nas conversas da Lobeira. É que di? Espera, que a teño por aquí. Non a ser este Belida, a ser outro Belida. Veña, dicide nas cantigas medievais aparece moito Belida, pero non é este Belida. Di Fer que é a filla da Velutina. No. A Belida eu teño como por especial. Belida. Especial, ensalzada, ¿no? Espera, as crónicas. Vamos a buscar as crónicas, que é a canción, as crónicas, Os Amigos dos Músicos. E aquí está a letra. A ver, dinlle a letra completa da canción, pero non vai. A ver. Ven, vamos. Que nos cederon, ollo, ollo. O premio levou o clip de as crónicas de Os Amigos dos Músicos, levou o premio ao mellor videoclip no Festival de Cannes de 2020. E coido que levara ese ano tamén o Mestre Mateo, que non lembro. Pero estamos poñendo esa canción, é a canción de cabeceira ata setembro das conversas da Lobeira. Aí o deixo, E
A forza dunha onda que fai belida a rocha e as nosas mans como vides que o sol medran con forza. Chan, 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 chan. É outro Belida, É outro Belida. Veña, pois Ese Belida, paro o contador e párao. resolvemos. Ese Belida que dis ti aparece nas cantigas medievais. Mais do 90% das veces a palabra Belida aparece con ese significado que ao final é unha variante de vela. Non fai as rochas velidas, fai as rochas belas, fermosas. Belida é a catarata do ollo. Que dis? Sí. Dirían os vellos, di que usted non ve nada, di, é que vou ver, non ves que a min agora salir unhas velidas? Hostia. As cataratas. Teño as velidas. E no Estraviz así Entón, aparece. Con V. Con B. Con B. Joder, Sí. de velar é con V, non? A velida. Vamos buscarno. As velidas nos ollos. Busca por aí. Vamos buscarno. Eu creo que no Estraviz encontrei con B. Ten varias acepcións. Mira, operárono de velidas, cataratas. Sí. A segunda é mancha abrancazada na córnea. Ese é o primeiro, pero despois está velido, velida como adxetivo, que é velo, corpo velido, Sí. unha fermosísima terra ribeirega de velidos vales, que fai velida a rocha, claro, que fai vela a rocha, pero son diferentes acepcións. Unha é como sustantivo e outra é como adxetivo. Ti definiche o sustantivo. Vai haber que poñer ese apunte no Kahoot, Porque, claro, eran correctas as dúas. Ti dis, velida, que é velida? Non dis o que é, e claro, eu acertei, que carallo. Eu dou a versión difícil, a rara. Non, porque eu non nos sentira tampouco. E o Ramón do Serrador dixo el, ai, Xeva, veu un acordo que decían os vellos e jardeino para dicircho, que decían, agora teño as velidas. Sí. Tiras. Pon aquí, además, os exemplos que pon operaron de velidas e saíronlle velidas. Pois aí, agora xa sabedes. Esta é boa, Mira, e outro sinónimo, albuxe. Albuxe. As manchas abrancazadas na córnea. Albuxe, o albuxe. Albuxe. Sí. Vou apuntar. Albuxe, ese ven na RAG, ese é da RAG. Sí, albuxe, moi ben. Mira, tiñamos unhas palabras moi iguais. Estas no Kahoot, pois que non tan hoxe. Claro, non, a ver, o Kahoot, albuxe, sí, albuxe. Dinos aquí Fer. Albuxe, sí, albuxe. Sí, albuxe é catarata. Bueno, catarata non, abranquezamento das córneas. Non chega a ser catarata, polo que entendo eu. Tampouco explica moito a RAG, non é o tesaurus. Poñen aí unha fraseciña, un exemplo e adiós. No Estraviz, tal cual pon as cataratas, de segunda acepción pon calquera enfermidade dos ollos. Se ve que se debe usar ao mellor en zonas para outras enfermidades que merman a vista. Entendo eu. Oye, que digo eu unha cousa. Ocurresme a min agora, a raíz destas dúas palabras. Digo, cando imos facer o albaroque do traballo feito? Deste traballo que fixemos, dende, repito de novo a data, dende o 26 de marzo de 2021, cando imos facer o albaroque? A ver como ven o verán. Ou a carroa. A carroa. A carroa. Imoslle facer o geste ao patiño en Twitch. Poñémoslle un loureiro. Poñémoslle un loureiro e facémoslle o geste. Quedou feito. Entón, quedou feito. Polo de agora quedou feito. Xa veremos se para o ano temos patiño en Twitch. Ímolo ir sabendo porque aquí a Patiño ten cousas que facer, máis importantes que falarvos de lingua, que xa vos falou abondo. Tedes 36 programas, non un, nin dous, nin 8. Tedes 36 programas de mínimo 1 hora e cuarto, máximo 2 horas,
para irlle dando, para retomar as vosas clases de lingua coa Patiño en Twitch e comigo, dous tipos que non éramos lingüistas, nin filólogos, nin tiñamos estudos, pero que por presión de Eva, de esa Eva guerrilleira dos primeiros programas, decidimos falar de lingua, vale? Decidimos non, decidiu ela e díxome, hai que falar de lingua. E dixen, bueno, falamos de lingua, eu son un tipo guiado, entón deixeime guiar e decidimos falar de lingua. E ata aquí chegou polo de agora. Non imos, aquí na Lobeira non se pechan pa sempre as cousas, se deixan aparcadas un rato porque os proxectos, como digo sempre, e digo en privado, isto sabe o Eva tamén, os proxectos tamén teñen que respirar, tamén teñen que ter un respiriño, xa o ian ter, de todos modos, de todos os xeitos, xa o ian ter dende xullo, sabedes que dende que seña o maratón, dende que remate o maratón o día 1 de xullo, ata primeiros de silenciada, non silenciada en analóxico, pero sí nas redes sociais queda para fotos de cousas que a mí me resulten curiosas ou anuncios de futuros proxectos, etcétera, etcétera. Penso que tedes moito material do que tirar, moitos programas, haberá moita palla, porque xa sabedes, e repito de novo, que isto foi un traballo plenamente improvisado, o máis aquelado que había escrito era os whatsapps que lle mandábamos aos convidados ou os whatsapps que nos mandábamos Eva e Maseu 2 días antes ou o día que era o programa de que imos falar hoxe para sacar a miniatura 10, 15 minutos antes e dicir falamos disto, que a mí me dera tempo a facer a miniatura e moitas veces empezando o programa estábamos cargando a miniatura aínda, cargando esa intro coa maravillosa canción de Rubén Lino. Entón, ata aquí o Patiño en Twitch. Eu quería dicir Veña, dalle. que este ano, se o fago así, non garantizo a volta, porque estou cansada de vivir. E dixo, bueno, estou en modo supervivencia, funciono cor mínimos para, diste, a ver, para non sair vestida da casa e pouco máis, comer nen sequera a diario. Daquela non podo garantizar a volta porque se teño este nivel de enerxía non volvo. Oxalá que tivese unha enerxía que lle dixese a Fran, mira, Fan, tens que facer Patiño en Twitch. Teño unha idea, temos que facer todos os días. Non, todos os días temos que facer un sketch, pero moito me temo que non vai ser así. Porque ás veces xa... Ai, que vou chorar, Dios mío. No. Ás veces un xa ve que non é baixar. De feito, xa non empecé moi ben a tempada e foi así isto, como unha vez que caín aló na Coruña, me cago na Coruña bendita, que saíu do Gastó. Un saúdo a xente de Coruña, queremos vos, de verdade. Parece que non, pero, no, pero hai unha relación amor-odio aí con Coruña. No, é que hai que contar que eu este ano, que levo de ano, foi como ese día que eu saín e tropecei baixando no escalón e o segundo tropezón foi na acera, pasei entre os coches no Arzán, crucei, fun caer na outra acera do outro lado, fun tropeza. Pois ás veces ti ben ves a vida diste, Dios mío, eu vou así tropezando e eu ainda ben vexo que por aquí ainda hai terraplén, ainda me queda un anaco. E daquela, pois, digo, eu tampouco non quería eu facer as cousas a medias. Cando acabe de caer, levo un golpe ali, como a día da Coruña. Dixera outro, cando te levantes e sacudas o pó, no, cando te levantes e fajas así, bueno, e lle escribas á pedra na que tropezache ata a próxima. Sí, aquel día rachei o pantalón e todo, pero comprei outro e a perna sanou e a vida así. Bueno. Non che é todo farándula como vedes aquí. Exactamente. Ojalá. Porque nós tampouco somos a típica canle que ande fachendeando e falando das cousas boas na más, porque aquí tamén hai cousas malas, é dicir, e tamén estamos a veces rompemos a chorar, a veces emocionámonos, a veces estamos tristeiros, e é así, é dicir, que lle vamos facer? Esas cousas pasan, non?
É a vida. É moi necesario. Por eso xa non me importa chorar. Hoxe chorei moitirmo todo o día. É moi necesario nas redes, é vou non decir de verdad, eu aquí xa fixen os resilientes e todo, o que me dicía este psicólogo a semana pasada, moi necesario nas redes tamén enseñar que somos persoas do montón, non somos unha personaxe, eu non, Fran tampouco, que nós nos montamos para sair aquí, somos persoas e temos as nosas cousas, boas e malas, hai que nos querer con todas, e senón, pois... Bueno, eu debo dicir unha cousa, se queredes ver un personaxe, unha persoaxe que fago eu, podedes ir ás listas das 50 do YouTube e vedes a ese señor que presenta as listas das 50 do YouTube que non é Fran da Lobeira, é Frandisco ou algo así, é unha mezcla entre Fernandisco e Fran da Lobeira, intenta algo raro, esa é unha persoaxe. Esa sí era unha persoaxe, pero porque buscaba esa vis coas listas de super éxitos, etcétera, etcétera. Aquí son a Saínza, non, hai que revelalo, era eu en realidad. Vámoslo dicir, primicia, rematando Patiño en Twitch, era Eva Patiño. Saínza Olalla non existía, era inventada, que caístes todos como amigos. Sí. Jo, mira que disgusto. Mira que disgusto levou Fer que di, no! Pois sí era. A xente que estuveste a xente que estuvestes na gala de youtubeiras non era Saínza que estaba ali berrando "Opa, Jefe!" No, era Eva co seu traxe de Saínza, sí. Pois eso é unha personaxe, pero Patiño é o que se ve, pa ben e pa mal. Bueno, Fer, faremos, como dixemos, faremos a carroa esa, porémoslle o loureiro a tempada no maratón, e despois da maratón dicirvos que en xullo andarei polo Festigal en Santiago. Xa anunciarei con tempo, pero andaremos por ali, porque, como sabedes, son presidente da Acodega, e a Acodega imos ter un pequeno postiño onde as asociacións, vale? Imos ali dar dípticos e falar do que facemos nós na asociación, que polo de agora é existir e darnos a coñecer. Hai que ir pasos afianzados e pequenos. Tampouco hai que reventarse a facer cousas o primeiro ano e despois deixar de existir. Entón, existir e darse a coñecer, estaremos ali no festival, sí. No festival coa Acodega. Estarei eu e estará moita máis xente da Acodega, supoño. Claro, hai que ir e quedaremos ali, faremos unha carroa ou mesmo eliximos un lugar de preto de Carballo para darlle a aperta tamén a Eva e tomamos unhas cañas. Eso, en calquera momento se colle unha moto e se vai por ali. Tamén. Estrear o meu chaleco, que estou facendo uns parches chulísimos de Lobeira Today para poñerlle o meu chaleco. Sí. Aí cho deixo. Entón, coa mesma. Dicíanos Xibbar, mira que nos di Xibbar, os mellores presentadores do Twitch. Cuidado. E non están na galega, Non están na galega, Están na Lobeira Today. E hai moita máis xente. Eu tampouco quería estar. E non o dixen nunca en público, pero sí que o dixen en privado. Eu morro ca fame. Agora, non sacrifico o ser libre por figurar en outros sitios que se crean mellores que a Lobeira. A min gústame moito ser eu, non ser unha personaxe, e opinar cousas e cajarme na Coruña ou en Vigo mesmo, se quero. Bueno, a Coruña tirámoslle moito bif, A Coruña tirámoslle moito bif, Sí, pero a min quéreme na Coruña igual. Mesmo no programa que fixemos coa profa, que é da Coruña, tirámoslle bif de carallo, Ese día chegou un momento que dixo, a ver, que pasa cos da Coruña aquí? Dixo a profa, A ver, que pasa cos da Coruña aquí? Que entrou xa a matar, entrou o programa dicindo, eu quero lle dicir a Eva que a ver que pasa cos da Coruña. Porque xa levaras unhas cuantas, E quero dicir tamén que nos di Fer que nos quere a nós os dous. E Xudit Casas, que andaba por aquí tamén, Xudit, unha aperta ben forte.
Sí. Outra No, das sabes o que quero presentadoras da dicir, Lobeira. xefi? Dime. Que nos han querer imitar, Xa, pero é imposible. pero non Fran se da pode Lobeira facer hai un patiño en Twitch se non tes a patiño. E se non tes a Fran da Lobeira tampouco. Quedou así o dúo, quedou así a cousa tan Escoita, encaixada. 3 noites de paleta e masa, estuven para poñer todos os ladrillos que ves por aquí, 3 noites, que eu son de, cando me poño a traballar con masa, fago o pano este con 4 puntas, moi acaído, para non manchar o pouco pelo que me queda. Estiven, que cho diga Lucía, estiven recebando aí, bueno, recebando non, estiven poñendo aí hiladas, e veña hiladas, e a plomada e tal, eu, cuidado, e o neón E quedoulle instalei no ben feito. soliño, o neón instalei no eu só, todo este neón que vedes aquí. Todo este neón, estiven aí coa electrónica dándolle, porque eu tamén traballo electrónica. Quedoulle a todo, Mira que nos de Meiriño, eu recén vos acabo de coñecer, fai moi pouco, pero encántame o que facedes e como sodes. Patiño, mándoche unha aperta virtual. Meiriño, digo o mesmo que lle dixemos a Fer, andaremos por Santiago. Bueno, andarei eu por Santiago no festival. Moitas grazas polos agarimos. De seguro que a Eva sirvenlle tamén de moito, eses agarimos, esas apertas virtuais, eses bicos, esas risas, ese corazonciño morado de Xudit. Xudit, chegache tarde porque te mencionamos ao principio. Eu reivindiquei por ti un pouquiño o galego do interior, porque estaba xa tirando moito para Bergantiños aquí a Eva. Entón, eu dixenlle, a ver, se estuvera, non está Xu por aquí aínda, que se non saltaba aquí xa dicía, a Galicia do interior existe tamén. Aí o deixo, Existe. Eu fixen do teu cabaleiro andante que protexeu a Galicia interior, hoxe, protexina, e tamén mandelle bicos á xente da Coruña, que tamén recibeu hoxe houbo para todo o mundo. Houbo para todos. Bueno, dito isto, remata, é que nin criticades o interior, menos coro. Pois dito isto, ata aquí chegou as tempadas todas do Patiño en Twitch. Tédelas na lista de reproducción Patiño en Twitch, de nome Cancelo Patiño en Twitch con mayúsculas todo xunto, vale? Buscades Patiño en Twitch co Cancelo, Patiño en Twitch todo xunto e saevos a lista de reproducción. Tedes 36 programas aí, vale? Para ilos vendo, para coñecer xente, para ver de que falamos dende o primeiro, para ver a evolución tamén, é moi importante ver esa evolución dende o primeiro capítulo e ver o último capítulo ou algún dos do medio, para ir vendo esa evolución que houbo. Podes ver as entradas de Saínza Olalla, que tamén estiveron moi ben, que xa desvelamos hoxe que non existía, era un persoaxe inventado, era Eva Patiño, non vos flipedes, non busquedes a Saínza Olalla en redes, era Eva. Queda confirmado dende hoxe, desvelado, era como unha cámara oculta isto, Eva, ninguén o esperaba. Show de Truman aquí. Ninguén o esperaba. De feito, eu estaba engañado nos primeiros programas, que non sei se vos fixarades que eu a trataba de vostede e todo, a Saínza, porque a min impoñíame, claro, Saínza con esa cara. A verdade é que era unha tipa moi estudiada, pero non, era Eva. No segundo programa xa me debeu de ver moi tenso que mo dixo, son eu, Fran. Ah, vale. E logo, claro, os actuábamos aí un pouco. O dito, Eviña, non te me vayas, falamos agora, e a vos, como sempre, darvos as grazas por estar aquí. Deixádeme mirar un momento que é o que temos a semana que ven, porque para esta semana xa non temos nada. Imos para atrás, a ver, por aquí. Imos por aquí, mas lle facemos tamén, imoslle facer unha raiz a alguén, non? Dalle. Xa quedan pouquiñas cousas este mes. Isto xa foi. Para a semana que ven ainda temos a nosa Eva no Tan listas non serán, no derradeiro Tan listas non serán desta tempada, e temos o mércores 14 dietista lobeirista, que seguiremos a falar de drogas, vale?
xa falamos do tabaco e do alcohol, non sei cal nos toca agora, pero xa estamos entrando nas ilegais. Entón, igual falamos de ácido, igual falamos de haxís, igual falamos de... Quen sabe? Mira, Televexo da Galiza vai nos dar unha palabra que dixo onte no directo. Como lle chamaban os vermes do xamón na casa do teu avó, creo que era? Como lle chamaban? Eloi, como lle chamaban aos vermes do xamón? Porque eu lembro sempre de escoitar sesas, vale? Na casa, sobre todo na casa da miña muller, sesas. É moi a caída unha frase que escoitei algunha vez de dar a alguén por vivo aínda e estar morto e salir unha frase ao aire de home, onde vai que está criando sesas? Nunca tal sentín. Sesas, pois na zona de Ferrolterra chámanselle sesas, os vermes brancos do xamón. Pero onte falábame Eloi do Televexo da Galiza, falábame de... Ai, non me acordo. A ver si nos está vendo aínda e que nos escriba aquí. Vino por aí, que mandou unha aperta para min, mándolle bicos. Sí, un saúdo, Patiño. Sí. Pero bueno, o dito, tan listas non serán, e dietista lobeirista. A semana seguinte teremos Resilientes, o último Resilientes sobre violencia de xénero, moi interesante, con Joshua Mateo, que é un tipo que fai formacións sobre violencia de xénero, ten unha historia moi bonita que contar, moi bonita pero moi dura, e vai estar moi ben o programa, vale? É o broche xa do Resilientes, unha idea que tamén foi desta señora de aquí, desta que vedes aquí, con cara xa cun micho dormindo detrás, esta señora. Roncos, aí está, Roncos en Sarria, Eva. Roncos, chámanlle. Roncos. Os vermes do xamón. Roncos. Sí. Non teño idea que teñan un nome especial para ir preguntar. Que de feito dicíame, a frase viña porque na costa eran fodechinchos, pero en Sarria chamábanlle roncos. Os que veñen de fora a comelo todo e acabar con todo, porque son como roncos do xamón, que acaban co xamón. Sí. Eso falou no onte nas conversas. Ben, dígovos, a semana seguinte máis, o luns 19, teremos Resilientes, con Joshua Mateo, a partir das 10, e o 21 tenemos conversa con Verónica Bolón, unha catedrática de informática na Coruña, vale? Falaremos con ela porque lle deron un premio superchulo. E por último, a semana do maratón, o martes 27, falaremos co grupo de música Escadelos, vale? Que nos cede unha canción para intro do maratón. A intro do maratón vai ser unha canción de Escadelos, vale? Ata aí xa dixen toda a xenda que queda, despois irei recordando os días, tal, e iso, Patiño, un placer, falamos para a semana que ven, e a vos, como sempre, darvos as grazas por estar aí, darvos as grazas por seguir o Patiño en Twitch, por estar con nós tantos programas, por falarnos, por participar nos xogos, por propoñernos temas, por vir o Patiño en Twitch e vivilo con nós, por facelo grande. Seguiremos falando de lingua na lobeira, porque a mí xa me picou o verme, entón, ao mellor non lle cambiamos o nome, poñémoslle un retanguliño a Patiño na miniatura e seguimos facendo Patiño en Twitch sen Patiño, sabes? Coa alma de Patiño, pero sen Patiño. Pareceme ben. Eso temos lo que falar. O mesmo sigue existindo o Patiño en Twitch, porque pode seguir existindo. Sen Patiño non vai ser o mesmo. Pero é así, cando volva, sigue aberto o chiringuito, sabes? Sigue aberto o meu furancho, que vai ser, vamos a poñer de nome, o Albaroje, vale? Dios, é que xa me está bulindo a cabeza. Como digo sempre, xente, vémonos noutra, que si non calo. Pues, ata outra. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a gras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis,
no barrio de Salamanca. Quizais antes hai que preguntar, non é o idioma da aldea profunda, nin o das vacas meu non te confundas. É o idioma da xente inteligente. Non teño turismofobia, é a xente que agobia os jodechinchos pra fora. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco atrás. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizais antes hai que preguntar,